Reino Unido vén de anunciar unha lei que prohibirá cociñar marisco vivo por ser considerado maltrato animal. Gambas, lagostas, cigalas, cangrexos e calquera tipo de crustáceo terán que estar completamente mortos antes de chegar aos fogóns. Nunha rexión marisqueira como a nosa, cocer o marisco vivo é case tradición, e que esta medida aquí ten bastantes escépticos. Para consumilo, supoño que hai que facelo dese modo, tampouco é unha cousa que eu a vexa tan criminal, non? Toda a vida se coceu un marisco, se collía na cetaria e se botaba, non? Digo eu. Creo que a única maneira de comelo. Non sei hasta que punto sufren, a verdade. De momento trátase dunha iniciativa exclusiva en Reino Unido, pero será este último ano que vexamos imaxes como esta? Podería implantarse unha normativa así en Galicia? Iso é moi posible, sí, é moi posible que chegue e non tardando moito. O goberno británico lanza esta lei en resposta a evidencias científicas que demostran que estes animais sí que experimentan dor cando os meten na auga fervendo. E xa hai algunha xente concienciada con este sufrimento. Mesmo hai quen di que sofre máis co propio animal. Pareceme ben porque a mí dame moita pena meter fosque vivos na agua. É unha forma de evitar maior crueldade cos animais. A maneira un pouco cruel, pero claro, ao final... A piques de que se celebren as xuntanzas de Noitevella, se alguén está pensando en cocer o marisco vivo, que teña en conta que podería tratarse dunha estampa totalmente irrepetible. Dende logo, en Reino Unido semella que sí. Tania, nas marisquerías galegas supoño que non dan crédito, non? Moi bo día, Rocío. Pois creo que sí que están un chisquiño atónitos, pero creo que quen mellor nos pode contestar a esta cuestión é Fernando, que rexenta unha marisquería aquí en Vigo. Moi bo día, Fernando. Vemos que estás en plena faena. En plena faena, sí. Porque hoxe estades ata os topes. Nos queremos saber un pouquiño a túa opinión sobre esta noticia que saiu en Reino Unido sobre a prohibición de cocer o marisco vivo. Bueno, é unha prohibición que me parece un pouco, non sei, absurda, me parece. Penso que perdería un pouco, non sei, a forma de cociñalo, a costumbres tamén, a mellor igual ali tampouco saben moito como se cociñan. Claro, porque que sentido culinario ten cocer o marisco vivo? Ten algún sentido culinario? Home, penso que se non o coces vivo non vale. O sea, moitas veces se está morto queda negro por dentro, o sea, non o vexo eu. Vos que proceso seguides? Seguides algún protocolo á hora de cociñar o marisco? Pois de toda a vida, o sea, mételos, normalmente estes, vamos a ver, se o metes con agua fervendo, despátanse e quedan vacíos. Normalmente, pois o que facemos é metelos con agua fría, a medida que se vai aclimatando, pois vai se cocendo e non se despatan. É a maneira de cocelo con agua, sal, laureiro. Ti crees que esta medida se implantaría aquí en España? Eu penso que non vai chegar a eses extremos. Vos como cociñades? Como facedes o marisco? Oxe, por exemplo, que tedes moitísimo traballo? Sí, bueno, normalmente isto vai cocido todo, centolas, bois, nécoras, camarón, depois hai un bogavante que vai ou a plancha, ou cocido, ou con arroz. Son as formas que os preparamos, pero normalmente o bogavante con arroz máis ben e os centolos isto cocido todo. Ti crees que o animal sofre a hora de botalo na pota? Que sufre, non sei. Home, como a mellor non sufre cando botas porque a agua está fría. E depois vais aclimatando e non sei, non penso que non. Que igual sí, pero non me falan, non lle podo preguntar. Bueno, queda aí dito para opinións. Fernando ten a súa opinión ao respecto desta noticia, compañeiros, e eu quedome aquí porque igual ata Fernando me convida a comer hoxe aquí con el, xa que ten moito traballo, pois botolle unha man e de paso, ainda papo algo de marisco.